Imos coa información deportiva. Alex Vidal despídese do taekwondo por todo o alto. O ribeirense foi o protagonista este venres nunha sentida homenaxe na que participaron diferentes personalidades da vida deportiva do xa exdeportista. Despedida por todo o alto de Alex Vidal no taekwondo. O de Ribeira recibiu unha gran homenaxe no auditorio municipal na que participaron gran cantidade de personalidades da vida deportiva e pública da localidade. O encargado en abrir o acto foi o alcalde, que salientou a labor do xa ex taekwondista representando a súa vila. É un día no que Ribeira se xunta para agradecer, pero sobre todo para recoñecer a túa traxectoria. Hoxe estamos aquí para despedir unha parte da túa vida, a túa carreira como deportista profesional, pero non nos imos despedir do teu compromiso nin da túa paixón polo taekwondo, porque sabemos que seguirás compartindo coas novas xeracións de mozos e mozas todo o que aprendiches. No evento participou tamén o presidente da Federación Galega deste deporte e que puxo en valor o traballo de Alex Vidal. É para min un placer contar con Alex no mundo do taekwondo, pero eu non vou a falar dos seus éxitos que xa todo o mundo coñecemos, senón vou a contar dúas anécdotas que me pasou con el. A primeira vez que competiu nun campeonato galego, eu pensei que lle iban a romper a cabeza, porque, claro, o tren superior non o movía. Eu dicía, pero a donde vai? Mira, cando empezou a pegar, dixen, bueno, non cabe duda que é unha persona moi agarrida e deu moito traballo. E a partir de aí foi todo un éxito. Pero, sen dúbidas, o protagonista do día era Alex Vidal. Deixa 15 anos de traxectoria con altos e baixos nos que asegura quedar coa parte positiva e os que define como unha montaña rusa. Digo, como tuve unha sorte de como unha montaña rusa. Normalmente, cando alguén pensa en unha montaña rusa, pensa en disfrutar, pensa en algo que sube, que baixa, que dá un looping, que vai para o lado dereito, que vai para o lado esquerdo. Eu tuve a sorte de que a miña carreira deportiva foi unha montaña rusa. Non foi plana, senón que hubo lesións, hubo alegrías, hubo choros, hubo vitorias, hubo derrotes, o deporte. Entón, logo depois de 15 anos, pois é eso, fixen a miña pequena montaña rusa. Como un momento máis especial, remóntase a hai 8 anos. No 2017 chegou ao Mundial de Taekwondo logo dunha operación e sen moitas esperanzas polo estado físico. O resultado, volver de volta para casa co ouro. O momento máis especial é en 2017, cando pasamos por unha operación. En 2016 dignos que o taekwondo vai a ser olímpico. O primer mundial é no 2017, son 4 anos a carreira olímpica. Vimos unha operación de nocello e non sabemos como vamos a estar. E a verdade é que chegamos ali, o primer mundial, o mundial máis duro, e resulta que o gañamos. Entón, eso foi unha guinda, unha pequena guinda. E como peor experiencia, a lesión que o privou de viaxar a Tokio para os Xogos Paralímpicos. O momento máis duro, compartindo, como falaba Juanlo, que compartimos un montón de cousas. El sabe, porque foi a única persoa que no momento que eu me rompo, teño que ir nunha ambulancia para o hospital, e que me acompaña el. El sabe o momento ese que vivimos eu máis el solos, que eu nese momento sabía o que pasaba, estaba roto por dentro e quería que me tragara a terra, porque despois de lutar 4 anos, de que teñas a praza para competir, que o mellor soño se quedaba no camino. Alex Vidal deixa agora o taekwondo, pero son a vertente de deportista. Seguirá vencellado ao deporte, axudando ás xeracións vindeiras a aprender e mellorar como taekwondistas e persoas.